Pois é realmente insoportable esta situación, está de lo vendo como sae a presión, a falta de presión nesta villa da ducha de Susana. Estamos aquí con ela. Susana, faise larguísimo, non, ducharse aquí? Unha odisea, ducharse, lavar o pelo con esta presión de agua, imposible, 1 hora e media ou máis, non poñas un lavavajillas ou abras outro grifo que xa é imposible insabonarse. É unha estación, claro, que levades moito tempo xa demandando, non, que cambien. Sí, que cambien xa é hora. Por lo menos poder facer vida ca agua, xa que pagamos un montón, poder facer vida. Dicimos, graciña Susana, que non é unha situación illada, que non pasa só aquí na casa dela, senón tamén pois en todo este barrio de Santa Ana do Pino, aquí en Ourense. Vide por aquí que imos falar con máis veciños. Estamos aquí coa presidenta da asociación, póñome por aquí contigo, Mari, tamén con máis veciños. É unha situación, dicimos, non illada, solamente aquí. No, na asociación de veciños recibes a cotío queixas de todo o mundo porque por enriba aquí das vías este barrio que ocupa todo isto da Nacional 120 ten o mesmo problema. Hai escaseza de auga, os electrodomésticos non funcionan, a xente intentou reparar con motores, pero a corriente está moi cara e os motores sen esa forza de auga tampouco funcionan. Aquí é unha odisea ducharse, unha odisea poñer a lavadora, é unha odisea poñer o lavabaixelas. Ti imagínate como se ve ese chorra de auga para poder ter que aclarar un xersei cando queres lavalo, o sea, podes te eternizar. Entón, ahora ainda por riba, sube a luz para os motores. E ahora ainda por riba sube auga, 12 euros por recibo, entón queremos 12 servicio. euros? Claro, queremos servicio. Nos pagamos, non hai problema, pero queremos servicio. Non podemos pagar, seguir pagando, pagar uns impostos que están por riba do precio que tiñamos antes, uns 12 euros, xa che dicía, e é considerable, e entón necesitamos servicios, necesitamos que se poñan a traballar e nos melloren o tránsito das tuberías por aquí. Usar, dicimos, nin que sexa o lavabaixelas, porque estáis vendo aquí a Bianca, canto tempo levas fregando os platos? Pues ahora mismo 5 minutos, lo que tarde en aclarar, esto se hace una odisea. Realmente no puede ser. Y si llegamos a poner lo que decimos, una lavadora o una ducha, que alguien se quiera duchar, pues ya casi no puedo fregar. Y la vajilla no se puede usar. Canto tempo vos leva, por exemplo, encher un vaso de auga? Pues si un vaso de agua normalmente en cualquier zona en 2 segundos está, pues aquí igual tardamos 2 minutos un vaso de agua. Unha situación, graciñas aos veciños por atendernos, que agardamos se solucione e piden eles que se renoven as tubaxas, a ver se o conseguides. Graciñas.